xa voltamos do descanso e agora vamos a seguir a falar do Barça e do Madrid, pero vou plantear unha pregunta. Que vos parece no partido do Madrid que o señor Vinicius sea tan mal educado? Chamoulle loco o árbitro e o árbitro se callou, mirou para outro lado. Sí, Que vos parece? Eu escoitei, é dicir, hai unha contestación importante por a xente que ese está nas xogador tertulias. xogue tanto. Dicen que é un maleducado que é. cancro. Un bo xogador, meteu 2 bons goles, pero parece ser que na línea que di Laura é verdade. É dicir, está sendo moi criticado. É dicir, eu creo que non é bo para o deporte, e máis, incluso parece ser que hai unha disputa, porque ahora como non estaba en Mbappé, pois resulta que el quería brillar un pouco máis, bueno, este tipo de cosas. Ahora que si é verdade o que distila, o texto da razón, parece ser que dito por xente do propio Madrid, que é mal educado, non? É dicir que non, pero o comportamento xeral. Pero Chema, si iban 5 minutos de partido e ya estaba la Gresca con su marcador. Sí, sí. Estuvieron allí 3 minutos insultándose o Bueno, intercambiando. o que fora, non pode ser. A los 5 minutos. O comportamento de Vinicius, pois é un comportamento, pode ser que ser E protagonista. os árbitros por que lle consinten tanto? Bueno, porque... que queres que che diga? Non, os árbitros e a propia directiva do Real Madrid, porque non lle fai ben ao Madrid para nada. Polo que din os medios de comunicación nas altas instancias do Bernabéu de Madrid, é o que di, non están moi contentos co comportamento que ten il moitas veces no campo. Un xogador que en todos os campos enfréntase co público, o público con el, non é porque xa accidental, é porque un provocador. E resulta que iso non ten nada que ver co bo xogador que é. É un grandísimo xogador. Pero estas cousas descatálogo totalmente. Estou de acordo contigo. Eu creo que nunca hubo esa suposta oferta de Arabia Saudita, porque senón Florentino hubiera feito un laciño, así como... Dos 250 millóns, que dicían? No, decían de máis, pero bueno, se hubiera 250 millóns, Eso que se falaba. Ahora, eu creo que hai unha incompatibilidade entre Vinicius e Mbappé. Eu creo que non poden xogar xuntos, porque cada vez que xogan xuntos, o Madrid non carbura. Os resultados están se vendo mellor. En canto estuvo Mbappé, ou cando non estuvo Mbappé, o Madrid tiña mellores resultados. Volveu faltar o outro día Mbappé co Español e ganou. E o Madrid, eu vino, non é para tirar cuentas, pero vi un equipo, a Vinicius moi enchufado, para mí foi dos mellores partidos que vi Vinicius esta tempada no Madrid, Pero as cousas restanlle. Pero o problema de Vinicius, é dicir, a min que diga que é incompatible con o Mbappé, xa me gustaría a mí que o Deportivo tuvera dos xogadores. O problema é que ten que haber alguén... O Deportivo ten ayer máis a media, Bueno, pero sí, home, sí, pero quero dicirte que xa me gustaría ter estes dous xogadores. O que pasa é que ten que haber un psicólogo, alguén que, macho, ponte aquí. Ou un entrenador que teña que hacer, mira, te pos así e estás 3 partidos sin xogar. Pero iso que facer Xabi Alonso, mira onde está Xabi Alonso. Bueno, pero... E Arbeloa, cando el sale, cando cambia, dalle un abrazo e unha palmadita. Pero es su papel. Que ben o fixeches. Es su papel, tiene que hacerlo. Otra cosa es lo que luego hablen en el vestuario. Claro. Ahora, en el campo... Tienes que la palmadita, el aplauso, el abrazo, me parece normal. Bueno. Sí, eu creo que hai un problema, é dicir, sendo un gran xogador, eu repito por enésima vez, eu creo que non fai ben para o Real Madrid e para o fútbol en xeral. Non podes a todos os campos que todo o público se te vote en contra. Non é, hai miles de xogadores que están por aí, o Mbappé mesmo, é un tío correctísimo, non hai ningún problema con O él. de Vinicius, sí, o de Vinicius en todos os campos. Bueno, pues eso, en todos os lados que vai ten problemas. Pois habrá alguén terá que dicir, machiño, mira, te dedicas a xogar, se non xoga. Despois que non vexo ningún xogador que cause tanta... non sei como dicilo, tanto odio. Porque é un provocador, é un provocador. Porque tú, calquera xogador do Madrid ou do Barcelona ou de calquera equipo, non causa ese odio. Home, sí, Silva e tal e cual, pero non é normal. Eso creo eu, Guerra, tú que dis? A ver, eu digo que futbolísticamente é un gran xogador, ahora, como persona, porque, pois, xa claro, o fútbol, normalmente, os rapaces, os que empezan, calquer persona, pois, normalmente fixanse nos bons xogadores, e ele é un bo xogador, pero a imagen que dá como persona, pois, eu penso que aí merece un castigo futbolístico, é dicir, deixalo 2 ou 3 partidos fora. Pero tú sabes que fixo Xabi Alonso, non? Que deixou en algún partido sen xogar, e mira, a que se montou. Bueno, porque a mellor aí hai uns intereses... De Florentino. A ver, pero penso que aí non, porque a mellor aí hai uns intereses económicos de camisetas, de eu que sei. De imagen está claro que non, porque a imagen é negativa total, a imagen que dá hacia o espectador. É moi negativa. Pero que, é o que di Chema moi ben, está sempre provocando, por calquer cousa que lle din, está botando esa risa.
Sí, os E espavientos. provócate, tal. Non pode ser. E os árbitros terían que ser un pouco máis exigentes, e a mínima dunha sonrisa ou que dixo, roxa. É unha maneira de corregilo. Chamoulle loco e dous a volta e como se non, como se non pasara nada. Unha roja, Se cadra o árbitro non o viu, non o escoitou. E Bueno, mete un Vale, gol, pues volvemos ao bar. mete un gol Vamos e poñer eso en vai a provocar a grada. Claro, Mete eso un non gol. pode ser. A ver que nos ten que decir aquí Leo. Yo decía que el tema de Xavi Alonso no fue solo con Vinicius. Me da la sensación de que está enfrentado con varios jugadores, incluido Mbappé. É posible. Es la sensación que trasladaba. Bueno, Claro. eso que se dicían que estaba con Sí, Bellingham. pero a cabeza visible era Vinicius, que é o que arrastraba co francés, co outro e co outro. E seguramente que Xavi Alonso, a Xavi Alonso non levou ningún disgusto cando votaron no Madrid, non, porque Xavi Alonso viña cunha idea futbolística na cal dos xogadores que ora están, a Xavi Alonso non llevarían po seu esquema, porque no esquema de Xavi Alonso hai que correr para diante e para atrás. Vinicius non corre para atrás, o francés non corre para atrás, e moito máis. Entón, Xavi Alonso, pues, dixo, voume, que me voten e punto. A ver, O Arbeloa, Foi o mellor que pudo sei que é facer. o home de confianza de Florentino. Sí. Entón, Sempre foi. dá paz, pero a paz non vale, porque o Madrid, se non hai títulos, Claro. Agora leva dúas tempadas sin Claro, nada. Leva dúas tempadas que, se non me recordo, non ganou nada. Non. Leva 0 de 0. A ver, Eso para un club como o Madrid, tanto o Madrid como o Barcelona. non é fácil gestionar ese vestuario. Teñen que facer limpieza. Sí, bueno. Acaba de decir ti de que é o home de confianza de Florentino. Pois probablemente esté aí por qué? Para saber a reestructuración que vai facer o Real Madrid de cara ao ano que ven. Para ver os egos que hai, porque para min é un tema de egos, porque, oye, xa o quixéramos en calquer equipo moitos dos xogadores que están aí, entonces o millor de cara ao ano que ven, que xogadores se poden contar con eles, que xogadores queren traballar, porque estamos falando de fútbol, e que xogadores sería mellor ser imprescindibles deles. Arbeloa xa mandou algunha indirecta que no fútbol hai que correr, xa lle mandou unha indirecta. Dixo outro día nun comentario, é dicir, Bueno, xa abriu o Robertico outro melón, xa empezou coa limpieza dos casting, habrá que falar logo do casting de entrenadores que ten o Madrid, porque ahora cada día saben todo. Que llamaron a Chema outro día, Non chama, A mí sí, pero non podo ir. Bueno, e iso que veo de blanco... no, eso, porque eu Manuel, tamén. pedinlle varios vuelos charter, non Sí, non están podemos. pola labor, non. Bueno, pero vedes os nombres que sonan, non? Bueno, o que máis sona, Mourinho. o que máis sona, Mourinho, depois xa saliu mucha agora prensa, todo mucha Pochettino, o da selección francesa, o seleccionador Scaloni tamén saliu, Yo creo que el que más números tiene, si quiere venir, es Klopp. Si quiere venir. Claude dijo que está descartado. Klopp. Sí, pode ser. Si quiere venir. É un perfil que se adapta están dicindo aí. que está descartado. Eu penso que o Klopp se acaba cando se vai a Flip no Barcelona. No, está... Entón, ti dis que xa se vai ir o ano que ven. Flip, Fin. non sei cando, pero penso que Klopp está cómodo, vendo fútbol, supoño. Está en Estados Unidos no Red Bull, non sei que estaba facendo algo ali en Estados Unidos. Eu supoño que cando se vai a Flip, ben Klopp, para Barcelona. Pero, a ver, cando é do Barcelona ou é do Madrid, calquera des equipos podes estar en esos equipos que si te chaman, vas. Pero o que me chama a min a atención é que está buscando os que sonan, que eu digo os que sonan. Son perfiles todos moi diferentes, non buscas un entrenador... É que Klopp non é un perfil para o xogo do Madrid. Entendes? Son entrenadores de perfiles moi diferentes. Non son... Porque tú podes buscar un entrenador e tes dous ou tres co mesmo perfil. O Madrid encaixa un entrenador italiano. Un entrenador italiano. Bueno, pero a ver, hai outra cousa tamén Sí. que falámoslo a vez pasada, é que non ten un director deportivo o Madrid. Ten varios. Hai quen ficha aí o Pasa que Sánchez, non funciona. o ficha Florentino. Como ficha o Madrid, ficha por Florentino, porque Florentino, as grandes figuras, todo o mundo ficharía a Mbappé, todo o mundo ficharía a Bellingham, todo o mundo ficharía grandes xogadores. Viuse que este ano, pois o que fichou, pois non lle diu resultado. O lateral izquierdo saliulle como saliu, non está nada. O central, que ao principio de tempada decían que xe iba a ser está como está. O lateral direito Tren, tamén máis do Sí, mesmo. é unha pasta que gastaron e non... Despois xa tamén o rapacisto, o argentino, con 19 anos, máis tontundo. Mastantuno. Sí. Tamén dicen que iba a ser o novo Maradona e tamén... Pero Aí aí tamén meteron é creo moita 80 presión, millóns de a euros, prensa. 60 millóns. Aí tamén a prensa, a presión, oye, No, sí. o período de adaptación. Hai xogadores que non han sido pitados. Pero, Roberto, si tú pagas 60 millones por un jugador, es normal que generes unas expectativas. Me que moita pasta. Vale, que o primeiro ano que te chegou Mbappé non foi pitado.
Pero Mbappé xa viña consolidado, un xogador que viña Consolidado noutro equipo, No, pero se non Mbappé nos xa era unha vas a- figura mundial. O Mbappé xa está, non é mismo Mbappé Pois como está ainda máis o meu favor de que, oye, non é mismo. a prensa, Creo que se volvemos ademais, a la Champions que mañana Sí, eu creo que sí, porque Sí. senón váisenos o programa de tal, que queredes falar do partidazo ou do Atlético de Madrid. Escollede vos, vamos a escoller. empezamos por el City PSV y acabamos con el Atlético. Como o City PSV. Sí. O City. O City, estamos PSV. buenos, estamos buenos, PSG Me pone Bayern. nervioso. Como vamos hoy? PSG Bayern. Será o para ser un Paris Saint-Germain, yo Bayern. Eso foi... é que le estoy jodiendo No, no. oye, todo lle jodendo o laberinto do oído. Que... Vamos a dar a palabra aquí a Leo do partido do París-Bayern. Que che pareceu ese partido? 5-4. Na primeira parte, 3-2. Yo creo que es un partido que recuerda mucho al fútbol de los 60. Fútbol total, muy ofensivo, mucha puntería de cara a portería, pero defender justito. Por ejemplo, el tercer gol que marcaba ayer Múnich en un córner, remata más pequeño. Sí. El gol de Olís avanza 5 metros, rodeado de defensas, y nadie le corta el tiro. Las defensas muy flojas. Sí, no, Pero de cara al espectador, de cara al aficionado, un partido muy vistoso. Bueno, Un partido muy entretenido. Ahora, para un aficionado, un míster ou un entrenador. No, é atípico, eu coincido contigo, é atípico, algo falla aí, non pode ser dar esas facilidades, decir, isto non é un correcamiños, pum, pa aquí, pa lá. Sí, pero para o espectador eso é... Bueno, pero O xa... O partido foi así, Pero si pim pam. eso nadie dúbida deso, pero desde o punto de vista do análisis técnico do partido, pois habrá que analizar e decir que algo ocurriu aí. Non se pode decir, se o máis baixo remata, se o outro vai para lá, e que ben, que foi unha cousa moi bonita para Pato, pero eso non é o fútbol actual. No, yo me pregunto, un técnico como vosotros, que analizáis fútbol, que preparáis partidos, ¿realmente os gusta esa forma de defender? Non pode ser. Mira, Guerra supera, que se No, incorporou estoy escuitando a Además, Leo. el Salamonte juega una defensa adelantada también. Sí, sí. No, Más o menos mira, parecido. hai dos partidos aí. Hai o Atlético de Madrid, Arsenal, é un partido táctico total, por ambas partes, por o Arsenal e por o Atlético de Madrid. O do PSG e o do Bayern é fútbol total de ataque, que aí non gardan a portería, van a meter goles. Non é normal que un partido, que un equipo se poña 5-2 e que se poñan 5-4. Jugando Por en qué? casa, Jugando en casa. Por qué? Porque aí non hai táctica, aí é atacar. E mucha calidad. E a prensa europea, se eso fai no Barcelona, vai ganando 5-2, se ponen 5-4, hai unha bomba en Barcelona. Pero ao final, para o espectador, no punto de espectáculo, é un partido espectacular. Claro. Depois, se quere ver un partido táctico de cousas, teste que ir o Arsenal, Atlético de Madrid. O sea, son dos partidos distintos. Pero eso non é normal ver nove en que xoguen moito ataque, non é normal ver 9 goles nun partido. Sí, pero hai que mirar... E na semifinal da Copa de Europa. Mira, Correcto. Mira o ataque que ten tanto un como outro, Xa, pero se me vou un pouco máis atrás, Peña, pero se me vou un pouco máis atrás, como quedou o Bayern como quedou o Bayern e o Real Madrid en Alemania? 4-3. 4-3. 7 goles. 7 goles. Claro, é que é Y un el Madrid no es fútbol un equipo muy correcto, ofensivo. pero el Madrid marcou 3 goles porque o equipo que ten enfrente solo sabe atacar. Sí, sí, E dalle igual que vaya 2-0, que 3-0, que 4-0, e eles van seguir atacando. E E nunha desas, claro, tes un equipo que che fai ben unha contra e vai che meter goles. Sí, porque- Porque el ¿cómo? miércoles puede ser otro partido parecido, Pode ser. Eu creo que vai ser igual porque son dous estilos iguales e eu creo que non se van ganar nada. No. O estilo do Paris Saint-Germain é ese, e o do Bayern xa o vimos. O do Bayern é... Home. Eu chamelle loco ao entrenador cando aquí no Bernabéu ou alá en Alemania deixaba 2-2. Contra Vinicius e Mbappé, 2 defensas contra 2. E sempre estaba Pois perdido. eu creo que o partido, a volta, vai ser totalmente diferente Sí. ao que vimos tal. Sí, porque, a ver, decía Leo ao principio, entrenadores que preparan un partido e demais, oye, habrán visto moitas fallas, moitos erros, moi tal, oye, vamos a facer isto, vamos a atacar aquí ou tal, e non creo son que entrenadores muy lineales. Tienen un sistema de juego y van con buena muerte, como Flick en el Barcelona. Yo creo que el Bayern Sí, se va a pero morir mellor se o Bayern. y el PSG no se va a entrar. Eu creo que o Bayern, a ver, eu creo que o Totalmente Bayern de va a pasar, acuerdo. pero se o Bayern, por exemplo, se pon 2-0,
Ti crees que vai seguir a Vai seguir atacando. Sigue igual, porque no Bernabéu, estoy convencido. puxose 0-2, non foi así? Sí. 0-2, E sigo deixaba atacando. igual. Joao Neuer collía o balón e sacaba rapidísimo. Acaba de Quería decir Leo unha cuestión con respecto ao entrenador do Barça. Se vos dade conta tamén o Barça encaixa moitos goles, porque non defende como supostamente É debía de que teñen facelo. un xogo moi parecido. Moi No, pero el Barça arriba no tiene tanta mordiente como el Bayern o como el PSG. No, xa. Nin arriba nin atrás ten tanto acierto a hora de defender. Nin atrás, Entonces, despois xa o Bayern ten dous centrales que son moi rápidos, rapidísimos. Claro. Si fallarán moito, pero a campo aberto son moi rápidos, tanto os dous centrales que ten o Bayern. Pero do Barcelona... Donde veo flojos en los dos equipos es en la portería. Sobre todo el Bayern Múnich. Neuer está moi lejos. Neuer ten 40 anos, xa. 40 anos. Ir abaixo... O portero do Bayern, ou do Paris Saint-Germain, o ruso, o Safanov, ou algo así non o conocía nin día, o sea, non o conocía ni Cristo, hasta que o vi outro día na portería do París. Digo a verdad, que foi cando o Luis Enrique diulle a porta ao que está no City. Con razón. Con razón, non. Hai veces que Guardiola tamén, Guardiola tamén hai veces que O sea, pero que dalle tal. eso tamén influye. Donnarumma es un jugador sobrevalorado, pero totalmente. Sí, además é un xogador moi amigo do Real Madrid. Sí. Que ese xogador no City e no Paris Saint-Germain regaloulle goles ao Madrid. Bueno, vos vedes o Atlético de Madrid con posibilidade de pasar polos nosos amigos que están aquí na tertulia, hai que decir que sí. Vamos a ver. Ojalá que sí. O Atlético de Madrid desde o meu punto de vista, hubo unha primeira parte que non foi do Atlético de Madrid, pero a segunda xogou Un ben. puntiño mellor o Pero, Barça, un puntiño. Eu creo que o Lukman merecía haber marcado. Posiblemente, verdad? sí. Eu creo que pode ter posibilidades. Ten posibilidade de guerra. Pero, ollo, cuidado, que... Sí, no, sí, dalle, chama. No, quero dicir que non vai a ser fácil. Vai ser un partido moi complicado por ambos. Sí. Eu penso que pode ganar calquera, non é apoiar o Atlético, e ojalá que gane o Atlético, pero vai ser un partido moi complicado, porque aí non vai ser un partido de ataque, vai ser de ataque, pero é dicir, o primeiro equipo que mete un gol, vai esperar a contra, vai ser un equipo van ser un partido moi táctico, no cal o primeiro que marque. Eu vin o Arsenal nesta xornada na Premier e a primeira parte do Arsenal, cuidado, cuidadito. ¿Sabes lo que pasa? Tú piensas en Luis Enrique, piensas en Company, piensas en Arteta, son entrenadores que tienen muy claro el concepto de juego. Pero bien, tenemos a Simeone. Con Simeone no sabes cómo va a jugar el Atlético de Madrid. Si va a salir atrás, va a salir a la contra, va a salir a atacar. O 90% máis ou menos sábelo. Sí, autobús. Sí, Esperar sabe. una contra. Lo mejor que lle pode pasar ao Atlético Encajar un gol. nos primeiros minutos. Estoy de acuerdo. Porque aí realmente o Cholo vai mandar o equipo para arriba e ten mimbres, os xogadores saben xogar ao fútbol. El Atlético tiene un muy buen equipo ofensivo para jugar al ataque. Bueno, pero o Cholo as eliminatorias a doble partido sabía xogar moi ben, Porque o Barcelona nas últimas eliminatorias a doble partido, a partido así de tal, sempre... Pero a doble partido, o Barcelona Peña, tocoulle sempre... Tú lo decías el otro día, es que el Barça tiene un sistema de juego que al Cholo le va perfecto. Sí, pero nos partidos, nos enfrentamentos directos, tanto na Liga como pero a doble partido, o Barcelona sempre sale mal. No sé. Sempre. Este año Tú mira. Jugamos 6 partidos, el Barça ganó 4 y quedó fuera en 2 competiciones. Porque é o que che estou dicindo, a doble partido... Pero yo creo que en Inglaterra, en Londres, el Arsenal es un equipo muy complicado. Y me da la Aí sensación- tamén eses partidos tan tácticos influyen moito tamén a suerte hacia a portería. É dicir, vamos un pouco atrás, estou falando do Barcelona Atlético de Madrid. A ver, o Barcelona ten un pouco de suerte hacia o gol. Vamos un pouco atrás, porque perdonan os oyentes e os compañeros, no partido de era Copa de Rei, no, de Champions. Sí. Se mete o gol aquel que lle pegaron nos labios a Fermín, puñaste 3-0. 0-1-1-3. 1-3. 0-3. Acababas o Pasaba partido. o Barça. Entonces, Estamos falando de Atlético, se un no, a ver, estou poñendo un ejemplo. Los días del oso. Estou falando do Atlético, pero estou poñendo un exemplo que o fútbol a estes niveles, nestas eliminatorias, necesitas un pouquiño de suerte. Sí. Bueno, vamos deixar que diga Roberto, porque Roberto... Sí, que diga, no. No, a ver. No, xa dixen o que tiña que A ver, decir, que Roberto. nestas eliminatorias que ter un pouquiño de suerte. A ver, a mí, claro, fundamental. Para ser campeón hai que ter algo de suerte, e xogar ben, lógicamente. Pero eu creo que, por desgracia dos colchoneros, pois eu creo que o Arsenal vai pasar a eliminatoria. Eu teño miñas dudas. A mí gustaría Vai que che dar pasara o Atlético. vai che dar recuerdos No. Erika e Mario, No, Estos a ver, aficionados eu do estou Atlético dicindo que a mí gustaríame que pase o Atlético, pero
son máis obxectivo que eles, o millor. Entonces eu vexo que o Atlético de Madrid chega ao final da tempada pois co ataque que decides vos que é moi mordiente, pero está un pouco tocado. Eu non sei, o Lukman ven tocado, o Sorloth está tocado. Julián Álvarez da Botán non sei como irá. Entonces, vai ser un xogo moi físico donde os ingleses físicamente creo que están millor que o Atlético de Madrid. E na outra? Que vos ve? Na outra, para min, é unha loucura. Eu aí non son se me dixe un resultado, Non sabes, nin París nin Bayern. visto... Botar a moneda ao aire... Eu vi o primeiro partido e iso é unha loucura. Unha locura. Ao mellor, non sei, se poñen faltando 10 minutos, pois ao mellor paran o pistón, o equipo controlan máis o xogo, van á posición, pero senón é moi complicado apostar. No, eu creo que o Bayern ten máis posibilidades. Máis posibilidades, por xogar en Alemania. É unha opinión. Si, un porcentaje, se vamos poñer un 48-52, por exemplo. Pode ganar calqueira, pero quero dicirche que eu vexo o Bayern moi potente e xogando en casa, pois, con máis razón. Eso non quere dicir que igual me equivoque. E tú, Laura, aquí? Pois eu tamén vai ao xogar en... Luis Enrique cada Sí, claro, evidentemente, sí. Eu a min querería que pasara o PSG e o Atlético. Unha final, sí. Claro, estaría ben. Yo coincido con Guerra. Hacer un pronóstico en el Bayern PSG es tirar una moneda al aire. Puede pasar cualquier cosa. Está moi igualado, eso sí. Si tengo que apostar, aposto por el PSG. Pero eu non digo un pouquiño, non digo nada, porque xogan en Alemania, un porcentaje pequeniño. Porque el PSG es un equipo valiente, no se va a arrugar en el Olímpico, va a jugar como se juega en casa. Sí. Puede ser cualquier cosa. Roberto, y en la eliminatoria, yo estoy con Roberto, creo que el Arsenal puede pasar. Roberto, que? Eu moi a meu pesar, eu creo que a final vai ser Arsenal-Bayern. Arsenal-Bayern. O Bayern, eu sigo no mismo, vai ser por 2-0. Descartas vai ser un partido que non vai haber tantos goles. É o que penso eu, ahora. Bueno, ahora xa, para que nos queda pouquiño tempo, vamos dar unhas pinceladas que o próximo domingo hai... Derbi. Non? Hai derbi. Sí. Donde se pode retrasar ou cantar o alirón o Barcelona. Como vedes o partido iso? Chega, parece un pouco descafeinado, non? Non é así... Yo veo moi claro que el Barça juega en casa, el campo está a reventar, la fiesta preparada, la motivación va a ser otra. Ás veces cando prepara a festa o Barcelona, sale mal as festas, Pero como un equipo contra el Madrid que no se juega nada, yo creo que la motivación va a ser clave y que el Madrid va a perder. No digo que lo vaya a golear, pero creo que el Barça es favorito en ese partido. Era por outra esquina? A ver, vai ganar o Barça, pero vai ser un partido ronco, tronco, de faltas, de provocación, sí. Yo tengo una cosa, yo tuve la sensación ayer, en algún momento, que Vinicius quería borrarse del partido el domingo. Sí, porque a Vinicius queda... Porque ya empezó exaltado, provocando, enfadado. Me dio la sensación de que quería borrarse del clásico. A lo mejor es tontería. Sí, porque sí, houve momentos que sí que parecía que buscaba que os expulsaran. Eu xa vos lo dixen antes, non? Eu creo que o Madrid case é un plus ganarlle o Barça. Ralentizar o tema de que non canto el Irón, de que non ainda canto por el Irón. encima que celebra o... Agora ben, obxectivamente, e Cioleo tamén, e Guerra, é dicir, o Barça é un equipo bastante superior. Sí, Entonces, bueno, tamén se xogan ese... E ten a plantilla completa, porque solo quitando a Lamín ten toda a plantilla completa. Rafinha está todavía sin ritmo. Sí, pero bueno, pero é o que di Leo moi ben, xogan na casa, con ca afición. Campo a reventar. Sí, se cadra... Queiran ou non queiras, ti o chego que teñen todo preparado para a festa. A Roberto que está con Eu ganas de... estou de acordo co turco Chema. Turco. Oxe, É un vacilón. oxe, ven. Ya Yo que na segunda parte me gusta. Yo que na segunda parte le É chamo que o un deportivista chamanlle turcos. Vale. Yo de Celta como lle chaman? Portugueses. Vikingos son portugueses. Pueblo hermano, aí pegado. Bueno, eu estou de acordo con Chema que Te va a salir que o a ver, que turco. o Madrid non ten que, o sea, que ten que aspirar este ano, como aspiraba outras veces o Atlético de Madrid ou tal. Amargarlle o domingo. Entonces o Madrid o único que ten este ano de aliciente é ganarlle o Barça. Amargarlle. Porque xa vin pasando varios camións con Cava, que non se vaya para retrasar Una el Irón, ¿no? última cuestión Sí, para sí. terminar, una pregunta para Laura. En este programa tenemos
Plan de riesgos laborales. Por qué? Porque me están removiendo las neuronas. Supongo que sí, claro, hombre, como non vamos ter. Sí, me quedo sordo este oído. Sí. Aí seguro, ¿no? Ahora Sí, cando sí. veña Robertico, Poñer un tapón de aí. para semana, Eu non? teño un otorrino bo que Bueno, Eso hay que repartirlo, ¿eh? hai que repartirlo. O próximo día cambiámoslo de sitio. non? Bueno, Laura, tú... Pois eu quero que gane o Barcelona, evidentemente, pero tamén teño que decir que o Madrid vai non o vai poñer fácil. Pero, bueno, a ver. Vas a estar nervioso ou non vas a estar nervioso? Seguramente. Sí, hombre. Eu penso que vai ganar o Barcelona 4. Bueno, eso parecen moitos goles. Porque Penso que sí, o claro. Madrid contra o Barça... Yo creo que 5. 5. 5-1. Eu o que quero é que non se lesione ningún xogador Pois eu creo do que Barcelona. eu creo que vai dar a campanada ao Madrid, Ningún xogador do Eu creo que Barcelona vai dar da a selección campanada ao Madrid. española, para que non Pero non tal, sei, pero por favor, Eu creo que vai dar a campanada ao Madrid. bueno, eres... Está desastre. Pero estás Pásalo de falando mal agüero. 5-1, 4-1. Porque a Barcelona son moi optimistas e todo tal. Eu un 3-1. Chepa. Eu creo que vai a ganar 2-1 o Barcelona, pero vai nos pasar mal. E para min, eu creo que unha satisfacción para o Madrid ralentizar a proclamación de campeón do Barça. E iso é un objetivo que van internamente o teñen Pedimos o plantexado. resultado. O Vikingo. Pedimos o resultado a Como que Roberto. vikingo, A ver, Roberto. Home, bueno, a Acaba ver, de chamar de que- turca, a Chema non te pode chamar Vikingo. No, pode decir portugués, pero vikingo Mira, é do Madrid. Podo facerche unha pregunta, Roberto, antes de terminar. Como puñestes esa mascota que dá medo? Como que dá medo? Dá medo, esa gaviota dá medo. Sí. Home, É pa- Esa gaviota dá medo. Eu que vou a Balaídos, se ti ves aí, bueno, está cheo de gaviotas porque é un ave casi... Que sí, pero autóctona, fixeron le digo, a gaviota. dá un pouco de eso, velo nun sitio oscuro, empezar a correr. Home, Bueno, non sei se tuvo que ver, o Pero mellor non dixo sei se tuvo resultado. que ver a xunta aí e por eso puxeron unha gaviota. dinos o pero- resultado, Roberto, que temos que marchar. O resultado, 2-2. Tú xa me diches o resultado. 5-1. É que eu xe estou de central, porque Roberto xe de centro. 5-1. Bueno, pois eu vou dicir 1-2. 1-2. Vale. Pero ti estás loco. Ben vestido de blanco. Qué fuerte. Qué Bueno, fuerte Laura. me parece. Nos vamos. Nos vamos. Bueno, moitas gracias por vernos e hasta o próximo programa. Hasta a semana. Boas tardes. Hasta logo. Boa tarde.